E chega o momento de falar, como todas as semanas, de saúde e conciencia con Glenda Rodríguez, Martín Iglesias e Tino Pérez nas mañás de Radio Culleredo. Que tal? Moi bo día. Hola, bo día. Hola, bos días. Un tema de saúde hoxe, de saúde pública, un tema ademais importante o que nos enfrentamos hoxe, non? Hoxe vamos a falar de VIH. E se fala de VIH, a min, por exemplo, véame a imaxe, o rostro de Freddie Mercury, que no seu momento puxo o rostro desta enfermidade que estaba chea de medo e descoñecemento. Hoxe en día, o VIH é unha enfermidade crónica que, gracias aos avances científicos, pasou de ser unha enfermidade mortal a unha patoloxía controlable. Para falar deste tema temos hoxe a Eva Poveda, directora científica do Instituto de Investigación Sanitaria de Galicia Sur, e a Adrián Pernas, da Unidade de Procesos Infecciosos do Complexo Hospitalario de Pontevedra. Hola, que tal? Hola, bons días, gracias por aceptar a nosa invitación. Bo día. A primeira pregunta é obrigatoria, sobre todo que nós que somos enfermeiros aínda vemos que se confunde moito. Que é exactamente o VIH e en que se diferencia do SIDA? Ben, cando falamos do VIH, falamos do virus da inmunodeficiencia humana. E cando falamos da SIDA, falamos dun estadio avanzado que provoca a infección. O VIH o que fai é provocar un deterioro do sistema inmunolóxico e se non se diagnostica a tempo e non se trata, pois pode favorecer este deterioro e se pode chegar a esta fase que se chama de SIDA, síndrome de inmunodeficiencia adquirida. Esa fase con un deterioro inmunolóxico pois pode levar a infeccións oportunistas e bueno, a un desenlace que non é deseado. Cal é a situación actual no noso país do VIH? Porque dame a sensación de que moitas veces o vemos como algo máis lonxe, non? O que igual non perdeuse un pouco, que agora pois o relacionamos máis pois con países subdesarrollados. Bueno, no noso país os datos que temos din que estímase que viven co VIH unhas 150.000 personas, e o que sí que é certo que a pesar de que temos tratamento, pois todos os anos síguense producindo novas infeccións, e que están en torno a 3.400 novos casos o ano. Un dato importante é que a mitade dos novos diagnósticos ocorren desta fase que falábamos, non xa con un deterioro inmunolóxico significativo. Chamámosles diagnósticos tardíos. E por eso é moi importante, bueno, pois esta labor que estades facendo, por exemplo, vos hoxe con este programa de radio de difusión para poñer en coñecemento estes datos, non? Mira, a ver, é un tema que xa está moi extendido, xa se sabe, pero quería que nos recordaras un pouco cales son as principais vías de transmisión do virus e un pouco desmitificar que prácticas non supoñen risco de contagio, porque moita xente ainda ten confusións co que si contaxia ou non contaxia o VIH. Pois mira, eu vou dicir o que non contaxia o VIH. É mellor que falar de contagio, porque ten unha connotación a veces, bueno, pois negativa, porque o VIH non se transmite por un contacto simplemente, non? Entonces é mellor falar de transmisión, non? El non transmite o VIH, darse abrazos, collerse das mans, besarse, non se transmite por as lágrimas, non se transmite polo sudor, transmítese de outra forma, verdad, Adrián? Básicamente, a forma de transmisión do VIH vai ser a través de contacto con fluidos, principalmente tres fluidos, que serían o contacto co sangue, ¿no?
unha pel que non está conservada, que teña algunha ferida, ou o contacto co que é o semen a secreción vaginal, non sendo así outras secrecións como pode ser ouriños ou como dicía Eva. E que métodos de prevención demostraron maior eficacia, se temos en conta isto? Bueno, con respecto á infección por VIH, o método de maior eficacia é o preservativo, non? Porque, evidentemente, é o que vai evitar que haxa esa transmisión de fluidos. Ainda así, temos novas estrategias que podemos comentar, como é a profilaxis preexposición ou a profilaxis posexposición do VIH, que son métodos de prevención farmacolóxicos. Sí, de feito era a seguinte pregunta. Estos dous términos, profilaxis preexposición e profilaxis posexposición, gustaríame que explicades un pouquiño en que contextos deberían usarse a súa función, no? E o porqué. Bueno, pois o primeiro a profilaxis preexposición, como ben dice, que é a chamada PrEP, coñecida por todos, é unha profilaxis previa, a ter unha exposición. Entón vai ser un tratamento que vamos a ofrecer a certas persoas que sabemos que teñen un risco aumentado de que lle podan transmitir o VIH, porque teñen certas prácticas de risco, como pode ser sexo anal sin preservativo, uso de drogas na práctica sexual, máis de 10 parellas sexuais ao ano, ter tido unha ITS bacteriana no último ano, ou ter utilizado a outra estrategia que temos, que é a profilaxis posexposición, que é todo o contrario, sería pois justamente despois de ter esa práctica sexual de risco, pois un tratamento que se pode utilizar preferiblemente nas primeiras 2 horas, pero ata 72 horas despois da práctica sexual de risco, que van a evitar que se hubo unha transmisión do VIH, se o VIH poda desenvolverse e poda causar infección. De que modo poderíamos acceder a elas? Penso ahora, por exemplo, na profilaxis posexposición, de que forma se accede a isto? No caso da profilaxis posexposición, o acceso ten que ser dende o centro de atención primaria, tanto en consultas de atención primaria, preferiblemente indo de forma urxente, evidentemente, para que se vexa no momento, ou nos puntos de atención continuada ou mesmo en urxencias, E para o acceso á PrEP, basicamente, se indica a través do médico de atención primaria, que ás veces pode ser dificultoso ou tal e como está a atención primaria en este momento, e entón tamén se pode facer contactando directamente cas unidades de enfermedades infecciosas dos principais centros hospitalarios de Galicia. Vale. Unha vez falando disto, queríamos falar da detección. Como podemos facer unha proba de detección? Que tipos de probas existen para detectar o VIH? Bueno, pois a proba do VIH pódese facer de forma gratuita e anónima en calquera dos centros de sanitarios, ben na atención primaria, como comentaba Adrián, ou na ausencia, non? E despois tamén temos pois centros ONGs que traballan tamén facendo estas probas de detección tamén de forma anónima. E despois tamén temos os centros Querotemais, que son moi tamén centrados na poboación pois máis xove. Que métodos temos? Pois temos métodos, normalmente os métodos de detección o que fan é detectar os anticuerpos que xenera o noso sistema frente ao virus, e poden ser ben a partir de sangue, e tamén os temos a partir de saliva. Hai algúns que son probas rápidas, que son os que se fan nestes centros, as ONGs e os centros Querotemais, e despois temos as probas máis clásicas serolóxicas que fanse con unha extracción sanguínea. E olvídome que tamén hai probas de autodiagnóstico que están accesibles nas farmacias.
Sí, ademais, comentar, bueno, que sempre que nos fagamos un test hai que ter en conta de que existe un período ventana no cal estos test son negativos, é dicir, nos non detectamos anticuerpos de inicio porque os anticuerpos tardan en xerarse dentro do organismo. Entón, non vai ser o mesmo a proba que facemos no hospital, no? Que o período ventana é máis curto gracias a utilizar un antíxeno é unha proteína do propio virus que se detecta, que son 15 días a unha proba rápida pois dun centro dunha ONG ou horas que se podan utilizar na farmacia que poden dilatar os tempos máis. E unha vez detectado, hoxe en día en que consiste o tratamento? Bueno, o tratamento actual pois se basea, está moi simplificado, non? Usamos basicamente un comprimido ao día, que pode ter ou 3 fármacos ou 2 fármacos. Sabemos que xa hai uns anos que solo utilizando 2 fármacos é suficiente, e logo as alternativas que temos que son inyectables. En este momento temos un tratamento inyectable que é unha administración cada 2 meses, o que, bueno, para persoas que non están aínda familiarizadas co toma de medicación pode axudar a mellorar a adherencia, incluso axudan en moitos casos a mellorar a calidad de vida porque, bueno, é un peso menos, no? De un recordo, unha forma de non ter que recordar permanentemente, sí, claro, que está esa infección aí. A verdade é que eu recordo cando eran bastantes máis, si que avanzou isto. Nos últimos meses, sobre todo pola televisión, puxose moi de moda o término indetectable. Non sei se podedes explicar un poquinho que significa isto, e se é certo de indetectable igual a intransmisible. Vale, sí, indetectable quere decir que nós non detectamos o virus, ou que o detectamos de forma moi escasa, ¿no? Porque todos os traballos que se fixeron para valorar a indetectabilidade valoraban menos de 50 copias por mililitro de sangue, non? Que é algo que fan as PCRs, as pruebas como as que utilizamos para COVID, que podemos valorar, cuantificar cuántas copias de virus pode haber en sangue, non? A indetectabilidade implica eso, non detectalo ou estar por debaixo de 50 copias. Bueno, nós sabemos, gracias a traballos que se fixeron donde se estudiaron a parellas serodiscordantes, é dicir, parellas donde unha persoa portaba infección, estaba infectada polo VIH e a outra persoa non, pero que xa sabíamos que practicaban sexo sin preservativo e non había transmisión, pois se viu que, recollendo os datos das súas prácticas sexuais durante un período moi extenso, vimos que si estaba a persoa con VIH en tratamiento e durante todo ese período estaba indetectable, esta persona non transmitía o virus. É dicir, non transmite por vía sexual a infección por VIH a súa parella sexual. Home, isto a verdade é que é revelador para moitas das persoas que viven con VIH porque reduce ese peso da responsabilidade de transmisión, ¿no? Que ao final, bueno, pues mellora moito a calidad de vida. Eu quería, antes preguntaba de cal era a estrategia máis eficaz de prevención, falaba Adrián do preservativo, despois falouse da profilaxis preexposición, pero o tratamento é unha ferramenta moi poderosa por isto que estamos explicando. Por eso, xa que temos a oportunidade de falar con vos, decir que é moi importante pois a prevención, pero tamén moi importante ser conscientes das posibles situacións o millor de exposición ao virus, facerse a proba do VIH, porque co tratamento pois é a millor forma de non transmitilo. Sí, e nesta liña saber que está ben facerse probas, non hai que ter medo a un diagnóstico do VIH porque vas a poder evitar evolucionar a SIDA, vas a poder evitar a transmisión a outras persoas e vas a poder ter unha vida pois o máis corrente e normal posible, non? Eu entendo agora a enfermidade un pouco xa quitouse ese San Benito, no? Entendemos o VIH como unha enfermedade crónica con unha calidade de vida pareja ás persoas non VIH. Sí, evidentemente. A ver, é certo que si todo depende do momento do diagnóstico, ¿no? Porque si temos un diagnóstico tardío en unha situación de SIDA,
pois eso vai deixar probablemente moitas secuelas, depende da persoa, non? Pero se temos unha detección precoz, vas a poder ter con as súas variacións, porque evidentemente a infección por unha VIH é unha infección e produce unha inflamación crónica e pode conlevar outras patoloxías, pero por decirlo así de forma pois simplificada, unha calidade de vida e unha esperanza de vida como as persoas que non teñen VIH. Mira, falando desto, a pesares de o que estamos escoitando que decides, o que sabemos nós, da experiencia que temos, o VIH asóciase directamente ao SIDA e sigue asociado a prexuizos sociais. Como influe ou como pensades vos que pode afectar esta percepción o acceso ao diagnóstico ou ao tratamento, tanto os prexuizos personais de cada un como os prexuizos sociais? Bueno, ao final o estigma que chamamos, ¿no? Que son todos esos prexuizos que se relacionan con algo como pode ser en este caso a infección por VIH, pois van a facer que moitas das persoas que teñan infección, bueno, a nivel psicolóxico lles impacte ou a nivel social lles impacte e eso faga que estén menos preparados e con menos ganas de buscar todas as solucións que hai, non? Moitas veces hai un aumento que é palmario da ansiedade e da depresión nas persoas que viven con VIH e este aumento da ansiedade e da depresión pois va a haber maiores problemas de autocuidados, va a haber maior problema de levar a cabo unha vida pois plena e normal e se van moitas veces metendo no seu mundo porque tamén a sociedade vai excluindo do mundo e ao final o que fai é deteriorar moito a calidade de vida. Mira, vou compartir con vos unha experiencia que acabamos de ter. Estamos, facendo unha formación con adolescentes sobre VIH e ITS precisamente, e un dos rapaces preguntaballe a unha das nosas colaboradoras, Cándida, que é a presidenta de Agavis, unha asociación de persoas afectadas polo VIH, preguntaballe o rapaz, ela dixo, falei a pregunta que queirades, o rapaz preguntou, doe ter o virus? Ela dixo, non, o virus non doe, o que doe é a discriminación. Entonces eu penso que eso é bastante revelador. Sí, é un pouco que o que estamos falando agora, non? Que moitas veces non o que o padece ten un prexuizo sobre si mesmo, pero probablemente por descoñecemento hasta que lee un pouco e se entera do que é, pero despois tamén a nivel social, non? O rechazo mellor de teño que coller un traballador se sei que este de VIH, pois o mellor costame máis contratalo. Como podemos superar ese tipo de prexuizos para que a sociedade entenda que non hai ningún problema en ter VIH como ser hipertenso ou diabético? Claro, eu creo que temos que normalizarlo e falalo pois como algo habitual. Evidentemente as persoas que viven con VIH non se queren expor porque saben que teñen primeiro un estigma anticipado, ¿no? Que creen que van a discriminalas, pero que tamén é certo que as discriminan, non? Entón, eu penso que canto máis se fale do tema, falando cos termos correctos e dende a naturalidade de decir que unha persona con VIH, unha persona que vive con VIH, vai reducir ese impacto progresivamente. Moitas desas persoas se atreverán porque realmente viven, digamos, nun armario e porque eu o beso, non? Que ven máis de 100 pacientes na miña consulta, eu beso o que implica vivir con VIH e non poder contarlo aos teus achegados, aos teus seres queridos, a ansiedade que xenera, o malestar que xenera de forma crónica, non? E eu penso que si podemos falar de isto e podemos falar de forma correcta, non como pasou recentemente na televisión, que non se sabedes que houve, pois unha tertuliana, si a podemos chamar así, que indignificou ou insultou directamente as persoas que viven con VIH. Si seguimos por esa línea, o que vamos a facer é que a xente se esconda máis. E en canto a xente empeza a poder sair do seu cascarón, máis se sentir máis
segura e nos vamos a velos máis, vamos a poder, digamos que, palpalos de forma ver que están entre nós, que probablemente sexamos algún de nós e que podemos vivir en comunidade, con tranquilidade e con algo como pode ser a hipertensión ou a diabetes. Antes falábamos do poder do tratamento, non? No caso do VIH, eu tamén creo no poder da información correcta e do coñecemento, de que sexa de forma rigurosa, non? Este programa o principal motivo era eso, porque sí que nos o vemos día a día na consulta, ainda existe esta discriminación, e poder falar con xente como vos, xente experta no tema, e que a xente nos escoite, sobre todo aquí a poboación nos facemos este programa para favorecer a saúde comunitaria, e o objetivo principal de falar con vos era isto, sabíamos que existe esta discriminación. E non só no VIH, que este programa trata diso, non? Pero sabemos que hai un repunte de aumentos de ETS. Entón, creo que este medo que tamén temos como sociedade moitas veces a falar de sexualidade e destos temas que os facemos tabú, é un pouco a causa tamén deste tipo de problemas e de repuntes, porque nos o vemos cada día na consulta. E volvendo ao tema... Sí, dime, Adrián. Sí, nós témolo clarísimo, non? Ao final, a esfera social do que é a saúde sexual é fundamental para que, se queremos reducir o impacto que pode ter a nivel físico as infecciones de transmisión sexual ou outras patologías asociadas á saúde sexual. E eu penso que o que temos que fazer todos dende as institucións, que a mí me parecen poderosísimas para cambiar o máis importante que temos da nosa sociedade, como pode ser a educación, e conseguir que a xente entenda que a sexualidade é algo natural e que non é motivo nin de risa, nin de crítica, nin de burla, nin de estigma. Cando podamos cambiar eso como sociedade, seremos unha sociedade madura e probablemente aí veremos un cambio radical en como las infecciones de transmisión sexual, por exemplo. É que non deixa de ser moi paradóxico, non? Que exista este estigma sobre este medo, non? A un contagio de VIH, etc., que moitas veces leva a facer discriminacións ou a pensar que pode contaxiarse por un abrazo, etc. Digo VIH porque é o tema do programa, e ao mesmo tempo non haya un uso normalizado do preservativo ou un acceso no que os adolescentes sintase seguros, etc. Entón, chámame moito a atención, e creo que sí, que isto é un problema a nivel informativo de institucións e de educación, evidentemente, que son por onde teñen que ir os grandes cambios. Claro que co preservativo é moi claro, porque a educación sexual da maior parte das persoas non ven ligada aos seus inmediatos superiores, que digamos os seus pais, a escola, non, onde se educa a maior parte da sociedade, pois se educa vendo pornografía, bueno, é unha educación sexual moi pobre, moi ligado ao tabú e moi ligado a experiencias que non son reais e que incluso poden ser violentas en moitos casos. Sí, totalmente de acordo. Creo que daría para outro programa este tema. Sí. Comentar un caso que nós como titores de residentes, que fomos en algún caso, e o somos actualmente, é verdade, a mí tamén pasado, cando vas aos colegios, ti propós un tema, ou pídenche un tema, pídenche normalmente RCP, e ti ofreces tamén que facer un taller de saúde sexual. Aceptar aí é máis difícil, por parte dos coles aínda hai medo a formarnos en este aspecto. Iso eu sempre notei, non sei se Glenda tuvo a mesma experiencia. Sí, capaz que pareceme... Non me vou mollar todo o que querría. Vale, pois deixamos o tema. Pero ahora, falando un pouco de futuro, que prioridades debería ter a investigación nos próximos anos? Por onde vai avanzar a investigación no VIH? Bueno, eu evidentemente vou poñer en valor todo o traballo que xa está feito, que foi moito grazas a ese traballo de investigación e de avances terapéuticos,
pois estamos onde estamos hoxe, non, con unha infección que fai uns anos era mortal. Estamos xa falando dunha infección crónica con unha boa calidad de vida en xeral. Pois a investigación sigue tratando de buscar esa vaciña que ainda non temos, sigue traballando na búsqueda da cura do VIH, que tampouco a temos, aínda que efectivamente durante estes anos houbo casos de curación do VIH ou de remisión. Publicábase este ano nunha revista de revisión, bueno, pues xa foron 10 os casos de curación, pero solo podemos falar de probas de concepto, porque son no contexto de trasplantes alosínicos de células madre por casos de leucemia, entonces non é escalable a toda a poboación. Tamén traballase moito en todo o tema da inflamación do envejecimiento das persoas con VIH, porque xa é unha enfermidade, unha situación crónica, entón agora os problemas pois son outros. En eso estamos. Esperemos que esos retos se logren canto antes. E agora, como non temos tempo para máis, se me permitís facervos unha pregunta persoal que lle facemos a todos os invitados, que me gustaría que o responderades, para vos, que momento do voso día a día é saúde? Que momento do día é saúde para ti? A min gustame moito a xesta, eu creo que ese é o momento mellor de cuidarme, que últimamente non estou podendo disfrutala por cantidade de proxectos que teño, pero sí que é un momento de cuidarme. No, reímonos porque creo que aquí unha das nosas compañeiras... Por fin. Sí, sempre nos din o deporte, ela estaba deseando decir por ese momento. Fin. Por fin alguén sincero, ¿no? Gracias, Arián, por fin. Bueno, pois eu falaba precisamente, compartía esta mañá que, bueno, que a veces castigámonos moito con esta vida tan chea de cousas que pensamos que son prioritarias e moitas veces olvidamos o máis importante, non, que é a nosa saúde. Eu durante as semanas, se son sincera, creo que coídome bastante, non teño ese momento, non podo recoñecer ese momento de saúde. Bueno, si algunhas veces que saio a caminar ou faigo algún exercicio de tonificación, pero para min a maior, penso que o mellor momento de saúde é cando podo realmente bueno, pues, ter ese momento de relaxación, de estar realmente en calma, en paz. Pois sí, eu comparto tamén ese momento. Moitas gracias por colaborar con nós, por atendernos nesta chamada. Gracias, se me permites, Martín, sí. Quería, por se a xente quere seguir coñecendo máis cousas sobre o VIH, desde o Instituto de Investigación Sanitaria Galicia Sur, temos un proxecto de divulgación científica que se chama VIH Ciencia Aberta, está financiado pola FECIP. Xa estamos coa segunda edición. Na primeira edición hai uns podcasts que xa están publicados, podense escoitar tamén en Spotify, falan precisamente de temas de prevención, diagnóstico e tratamento, por se queren saber un pouquiño máis e profundizar nalgúns dos temas que tratamos hoxe. Moi ben, pois queda anotado, tamén nos escoitaremos nós. E moitas gracias, o que decía, moitas gracias por atendernos. Enhoraboa polo vosso traballo. Sí. Pois, un placer e gracias polo vosso traballo tamén. Pois gracias, Adrián, gracias, Eva, e gracias a vos tamén, a Tino, a Glenda e a Martín, por traernos pois esta cultura da saúde aquí a Radio Culleredo, como cada xoves. Grazas, ata a semana que ven.